Que é Ponte Farruca? Pois bueno, Ponte Farruca é unha romería que pon en valor a muller no rural e ao colectivo LGTBI Q+. Dende a asociación xurdiu un pouquiño esta idea. Bueno, creemos que é moi importante ter este tipo de eventos, xa que en outras provincias de Galicia tamén se celebra algo similar a isto. Este sábado, día 10, pues, que vos podedes encontrar desde actividades para nenos, andainas para os mozos, mozas, maiores, por suposto unha sesión vermú, porque non abriría romerías en sesión vermú, despois, bueno, moita música, un documental sobre arraigadas á terra que se rodou aquí na comarca, un faladoiro sobre o colectivo LGTBIQ+, bueno, despois moita troula con os jinetes del trópico, bueno, máis sorpresiñas que podedes ver nas nosas redes sociais.